A todos e a todas. Hoxe imos conmemorar o Día das Letras Galegas con este concerto que, como veredes, é bastante diverso. Aquí nas Pontes tivemos un grupo de cantareiras que eu sepa, as de Alende, que xa tampouco están tan, bueno, xa se desfixeron fai uns anos, pero no seu caso tivemos un grupo poético que leva un nome que ten moito que ver con elas, non? O Alalá. De feito, hoxe nos van recitar algúns alalás, tamén nos van ler algunha das músicas que temos preparadas, que están baseadas en poemas. Eu creo que vai quedar bastante redondo o concerto coa súa axuda. Mentres aquí están preparando un poquiño o escenario, vamos a comezar coa poetisa que temos aquí, con Ofelia, que, bueno, durante moitos anos o conservatorio estuvo participando nos seus recitais, facían dous o ano, pois era raro o ano donde polo menos o conservatorio non participase nun. E agora neste caso, xa unha vez rematan, pois, vamos facer ao revés. Vannos eles a acompañar a nós. Vannos poñer poesía á nosa música. Entón, nada, gustaríame que lle desedes un forte aplauso a Ofelia, que nos vai ler aquí uns poemas. Moi boas tardes a todos, gracias por vir e acompañar a estes nenos que merecen un montón. E temos aquí unha fábrica de músicos que é fenomenal. Son maestros eles, amigos. Agradecerlle a Campello que nos convidara, a pesar de que xa rompemos o grupo, pero despois de 20 anos xa íbamos un chisquiño cansados e decidimos facer por libre algo si queremos e si non, facelo así, esporádicamente. Así que Campello, moitas gracias por convidarnos e agradecerche toda a labor que fixeche nos nosos recitais, que foron 20 anos e que sí que nos acompañou todos os anos e en moitas máis ocasións. Así que moitas gracias, vou participar e ler algo pa este día. Vou empezar con un poemiña que fixen hai anos e que dediquei ao Día das Letras Galegas e que me parece que é bastante representativo. Eu digo sempre que falarlles aos nenos na casa o galego dende o berce é imprescindible, porque unha fala non quita a outra e a nosa fala debémola de guardar. Dende o berce legáronme a lingua, con elas as palabras, déronme a terra, pensamento galego, imaxes, paisaxes, hoxe teño a riqueza da fala. Como este ano tamén vai dedicado ás letras galegas á música, non só ás pandereteiras, eu teño un poemiña que lle dediquei á música e quero leelo hoxe pa vós. A música, na que se sente ruído ou poesía, na que podemos ver un silencio de verdades, a música que nos limpa a alma da pesadume, que nos traslada a un pasado agochado, a romper a cota da fatiga diaria, a disfrutar dun amor distante, a emborracharnos das propias bágoas, ou abrir as fiestras sen que se escapa a vida. A música que acendemos cando as palabras morren, cando a señardade doi, cando nos invade a carraxe, cando somos tristes xoguetes do destino. A música para limpar o po que a vida nos apega. A música que sana o espírito, que bailamos en todos os sons, que bebemos co licor doce da noite, que escoitamos nunha garatuxa de parella. A música que libamos cando a paixón desborda. Eu teño algúns alalás escritos e que son inéditos, que nunca lin e que hoxe fun ao fondo do caixonciño e atopei. Este adiqueino ao que bebe de solteiro. O que bebe de solteiro garda o vicio pra casado. Bebe, meu homiño, bebe, casa con quen che dé lado. Fomos ao San Roque, comemos os churros e cando viñemos non gastaras un duro. Si pensas, amigo, pasear de moca, vai buscando outra, que esta non é tonta. E o que bebe de solteiro garda o vicio pa casado. Bebe, meu homiño, bebe. Casa con quen che dé lado. Na festa da fraga todos son cabanas. As mozas xeitosas levan empanadas. Os mozos da vila chímpanse no río. Hai que ver que calores ten o mocerío. E o que bebe de solteiro garda o vicio pra casado. Bebe, meu homiño, bebe, casa con quen che dé lado. Este está feito tamén por si en algún momento se lle quere poñer música, que está adaptado un poquiño. De noite na corredoira, cando viñamos das mallas, levantácheme o refaixo para sacudir as pallas. E ao son do tiruriro baileiche na foliada, cando bailaba con Roque, tiroriro que gozada. E nas follas do millo, moitos tronchos me tirache, para que o sepas, nena, gardo un troncho para darche. E ao son do tiruriro baileiche na foliada, cando bailaba con Roque, tiroriro que gozada. Ao subir pola parede, para irte ver á cama, tiven que deixar as zocas e ao volver xa non estaban. E ao son do tiruriro baileiche na foliada, cando bailaba con Roque, tiruriro que gozada. E agora vou con unha canción que eles van a tocar e eu vou poñer a letra, que é Adiós Galicia. Este poema, a ver que ten aquí o nome, que ahora mismo non me acordo, é de Salvador Volpe Varela. As lixeiras anduriñas pra Galicia vindo van, veñen ledas tralos niños doutro verán. Deixan lonxe noutras praias os recordos dun amor e aquí atopan amor novo, doces brisas e ralo sol. Quen poidera ter as alas que elas teñen para voar, si así fora non sintira tanta pena por marchar. Eu como elas deixo a terra dos recordos da niñez, deixo a patria dos amores sin esperanzas de volver. Mais Galicia, se un mal fado separarme vai de ti, levo o corpo, porque a alma toda enteira deixo aquí. Adiós casas, soutos, ríos, veigas do ouro e raro sol. Adiós berce dos amores, hasta sempre, voume, adiós. Moitas gracias. Amiga de Curros Enríquez. No xardín unha noite sentada ao reflexo do blanco luar, unha nena choraba sen trébolas os desdéns dun ingrato galán. E a coitada entre queixas decía: xa no mundo non teño a ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos, os olliños do meu doce ben. Os execos de melancolía camiñaban nas alas do vento e o lamento repetía: vou morrer e non ven o meu ben. Lonxe dela, de pé sobre a popa dunha leve negreiro vapor, emigrado, camiño da América, vai o probe e feliz amador. Ao mirar as inquins anduriñas, cara a terra que deixa cruzar, quen poidera dar a volta, pensaba, quen poidera con vos voar. Mais as aves e o buque fuxían, sin oír seus amargos lamentos, só os ventos repetían, quen poidera con vos voar. Noites claras de aromas e lúa, desde entón que tristeza en vos hai, os que viron chorar unha nena, os que viron un barco marchar. Dun amor celestial verdadeiro, quedou solo de vagas a proa, nunha cova, un outeiro e un cadáver no fondo do mar. Bueno, e ahora vamos continuar, porque ahora vamos necesitar máis tempo aínda. Vamos a continuar con Santi del Moral, que xa nos leu ahora un poema, e con Aníbal Anxo, que nos van a ler tamén as súas versións do poemario, do seu propio poemario. Entonces, por favor, Santi. Bueno, vou ler uns poemas que fixen este ano. A ver que vos parece. Dende a galería, o poeta asexa na noite escura da vida non transitada unha infancia de amorillóns e careixóns, unha infancia de cores quentes, vivos, unha infancia nunha vila chea de luz e de vida que hoxe non se percibe. Espallei todas as miñas verbas non pronunciadas ao carón da casa, e todas elas crearon unha leira infinita chea de lavazas. Dardos de prata lánzanos a lúa, de ouro o sol, de infinito o aire, abarafadas, e nós agardando, pousando para unha foto que o tempo irá velando, unha foto sepia por todo o tempo que pousou sobre nós. E para rematar, cantemos con alegría para que a sombra non medre. O cemiterio está cheo de sombras, sombras que se moven, que danzan, sombras que teñen vida, sombras que recobren os muros con gris melancolía. Grazas. Moi boas noites a todos e a todas. Escoitas? Sí. Boa tarde, noite a todos e todas. Ponme moi contento unha vez ao ano poder falarvos sobre o idioma galego, que é algo que se está a perder, desgraciadamente, porque as nosas crianzas desvincúlanse pola nosa culpa del. E como pensaban as nosas bisavoas, tataravoas, avoas e máis, que o que facían elas non valía nada, os nosos nenos pensan que o que nós falamos non vale nada. E se seguimos a ser galegos é por obra e gracia do idioma, do galego. Houbo unha señora musicóloga que se chamou Dorothy Schubart, que veu por Galicia un par de veces e recolleu aquelas alfaias que gardaban aquelas señoras que cantaban e bailaban e animaban a vida das aldeas e os traballos duros que elas realizaban. Que é unha copla, que é un romance, que é unha lalá? Pois son sentimentos que botan fora a xente cando lle doi algo, cando está contento ou cando está triste. Eu hoxe non trouxen nada aquí da miña autoría, entón vouvos ler dous poemas. Un que escribeu unha tal María Rosalía Rita Castro, muller de Murguía, que lle chamou Negra Sombra. Aquí non lle damos importancia, pero sobre Rosalía de Castro fanse moitos estudios polo mundo adiante, nas mellores universidades do mundo. Aquí non se lle dá importancia. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, ao pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando maxino que es ida, no mesmo sol te me amostras, e eres a estrela que brilla e eres o vento que zoa. Se cantan, es ti que cantas, se choran, es ti que choras. E es o marmurio do río, e es a noite, e es a aurora. En todo estás, e ti es todo, pra min e en min mesma moras. Nin me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras. Ao pé dos meus cabezales tornas facéndome moza. Isto sería unha lala. O bardo Pondal, o bardo da pequena Ponteceso, escribiu un longo poema que titulou Os Pinos, e de aí nós os galegos quixemos facer o noso himno. Temos varios, pero entre eles o oficial é este. É un poema longo e só vos vou ler as estrofas que normalmente se deberían de cantar. Que din os rumorosos na costa verdescente ao raio transparente do plácido luar? Que din as altas copas de escuro alume arpado co seu ben compasado monótono fungar? Do teu verdor cinguido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso clan, non des a esquecemento da inxuria o rudo encoro, desperta do teu sono, fogar de Breogán. Os bos e xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso rouco son, mais só os ignorantes e férridos e duros, imbéciles e escuros, non nos entenden, non. Os tempos son chegados dos bardos das edades que as vosas vaguedades cumprido fin terán, pois donde quer, xigante, a nosa voz pregoa a redención da boa nazón de Breogán. Ten zapatiños de brillo Nosa Señora da Barca, ten zapatiños de brillo que llos trouxo un mariñeiro que andou polo mar perdido, que andou polo mar perdido. Ai la lelo, ai la la lo. Adeus ás terras das Pontes, voume por Espiñaredo, algún día será lago aquelo que eu tanto quero, aquelo que eu tanto quero, ai la lelo, ai la la lo. Moitas gracias. Isto merece unha explicación. Resulta que este ano andivemos buscando música galega para este concerto. Me decía Merced un paso doble ou algo, algunha cousa que estivese dedicada ás Pontes, e nos pusimos a buscar. E o que atopamos foi isto, que foi feito por Herminio Prieto, que foi o primeiro director do Conservatorio das Pontes e o primeiro director da Banda Cultural e Recreativa. E o fixo no ano 1989, sí? 86? No, 89. No 89 foi feito, en outubro, sí? Bueno, isto se atopou nos arquivos da banda, na Cultural Recreativa, e tiveron, bueno, les pedimos que buscasen algo, e atoparon isto e isto nos lo deron. Así que, desde fai moitos anos que non se toca, non o sei exactamente, pero sei que moitos, porque estaba nun caixón moi fondo, os papéis a verdad que estaban bastante deteriorados. Entonces non vamos tocar todo o paso doble porque é largo e, bueno, os cativos aínda necesitan tempo necesitarían máis tempo pa preparalo, pero sí é, digamos, a parte máis importante do paso doble. Así que, en honor a Herminio Prieto, o compositor, primeiro de director do Conservatorio da banda, me gustaría que lle deras un aplauso. E eso, e agradecer a Marcelo o ímprobo traballo que fixo pa poñer todo isto a funcionar, e tamén á Banda Cultural e Recreativa das Pontes por poñerse a buscalo, a atopalo e deixárnoslo pa poder traballar nel. Así que nada, que vos deixo con el. Non os atraso máis.